Pois sí, a verdade que moi satisfeito. Temos aquí a 4 equipos competindo, pois está o Culleredo como organizador, club anfitrión, e pois temos do resto de España tocounos Baracaldo, Ademar de León e Logroño. E bueno, comezamos o venres pola tarde os partidos co partido Culleredo Logroño, que bueno, foi un partido competido, pero que bueno, ao final podemos ganar de 10 goles. E o outro partido era Ademar Baracaldo, que bueno, foi un partido moi igualado que se levou Baracaldo ao final, non? Entonces, bueno, con eses resultados, o primeiro resultado do sábado que o Ademar ganou ya a Logroño, pois claro, o partido do sábado pola tarde para nós era unha final, porque o que ganaba ese é o que tiña todos os papeletas se ganaba o Baracaldo xa era matemáticamente campeón, e se ganábamos nós pois tiñamos moitas posibilidades de ganar hoxe, ganando hoxe a Ademar, pois quedar primeiros, pero bueno, o Baracaldo a verdade que fixo un partido moi bo, xogou mellor que nós e ganaron o partido xustamente, no? Eu só o que teño que decir do noso clube é que esta xeración que está agora xogando este Campeonato de España é unha xeración que desde infantiles ven xogando ano tras ano fase finais do Campeonato de España, clasificándose incluso para algún top 8 nacional, xogando contra os mellores equipos de España. Bueno, é unha xeración magnífica que desde aquí quero agradecerlles enormemente o seu esforzo, a súa dedicación, e non só deportiva, senón humana, porque para nós é unha xeración que é un exemplo de comportamento tanto a nivel deportivo como social. Creemos que é un espello no que o resto dos equipos do clube se deben mirar para chegar a este nivel deportivo e humano que demostraron esta xente, que é totalmente eloxiable. Desde aquí quero dicilo así, porque os rapaces o merecen, e darlles a miña enhoraboa por todo. Había que pensar un pouco egoístamente que tamén van a nutrir esa base do clube en categoría superior, en categoría absoluta, non? Sí, efectivamente, estes rapaces evidentemente están xogando xa a niveles nacionales, pois son uns rapaces que teñen un nivel deportivo moi alto, pero bueno, tampouco hai que esquecer que a etapa juvenil é unha etapa de formación, é a última etapa de formación antes de dar o salto a equipos xa de senior. Pois nós actualmente temos o equipo en Primeira Nacional, e nós o que queremos é traballar a base para nutrir ese equipo de xogadores que saian de aquí da cantera de Culleredo. Entonces, pois ahora aquí neste equipo habrá unha serie de chavales juveniles que xa están xogando actualmente na primeira plantilla, que están facendo un papel realmente espectacular. Estamos encantados con eles, os adestradores, o corpo técnico está totalmente encantado con eles. Estes minutos que xa levan tendo durante este último ano, incluso dos últimos anos, que hai algún rapaz que xa leva incluso 2 anos sendo juvenil, xogando en categoría nacional, pois o que queremos é que sigan esa progresión e continúen a súa formación no noso clube, non? Entonces, bueno, por esa parte estamos encantados e queremos seguir así, traballando a base para que nun futuro os rapaces teñan a posibilidade de xogar aquí. Bueno, para iso tamén fai falta apoio. Esta fin de semana, a ver, me decías, estaba cheo prácticamente o aforo do pabellón todos os días, os 3 días, non? Sí, a verdade é que a resposta do público foi moi satisfactoria, estamos moi contentos coa masa social que ten o clube. Veo a afección desplazada de Baracaldo, de Logroño e de León, que a verdade tamén teño que felicitar tanto os nosos como os que viñeron de fora, porque tiveron un comportamento deportivo, e a verdade que non houve ningún problema. Estamos moi contentos. Eu teño que falar da miña afición, e a afición nosa, pois darlle as gracias polo apoio que lle deron ao club tamén durante estes días. Bromeábamos antes con Darío, xa remato, que, bueno, canto te queda de legislatura, non? E decía o presidente do Balonmán Culleredo, bueno, isto é vitalicio, de feito que contabas dende antes que eu chegara á Radio Culleredo, é dicir, do ano 92, isto se leva dentro na sangue. Sí, eu levo do ano 92 no clube, desde que se fundou o club, cando veu José Manuel Rouco, un profesor de educación física para aquí, que viña de Asturias, de mamar moito balonmano alá. Aquí non conocíamos sequera o balonmano, empezamos a entrenar no 92 aí no gimnasio do Colexio de Tarrío, os 4 ou 5 personas que éramos o primeiro día, e hasta hoxe, mira, que somos aquí casi 400 facendo balonmano. Eu levo desde o 92 como xogador e como directivo, ininterrumpidamente. Eu non sei, eu non me vexo fora daqui. Eu creo que a tumba vai me enterrar
cando morra deixarei de pertenecer a este clube, non sei como presidente ou como afeccionado ou como que sea, que xogador ainda sigo sendo, que ainda vou de cor veterano de vez en cando, pero sí, creo que me queda balonmán Culleredo para toda a vida, sí. Bueno, ahora sí que remato, decíamos, ahora a descansar, non? Porque tendes, imagino que, bueno, tendes que pensar moito en categorías inferiores que non remataron moitas, o equipo senior remata esta tarde, bueno, balanzo da tempada, eu creo que cun éxito organizativo como este a nivel deportivo conseguindo a permanencia, non? 3 anos, se non o conto mal, levades 2 temporadas consecutivas en Primeira Nacional, un bo balanzo, non? Bueno, o balance... O non, o tes que dicir Sí, o balance da temporada eu creo que, bueno, é moi positivo, vale, nós somos un clube de canteira, temos rapaces desde categoría biberón, Benxamín, Alevín, que están facendo un traballo excepcional, un montón de equipos, moitas nenas, moitos nenos, vale, facendo un traballo moi bo, os adestradores, os nenos e os pais, que moitas veces nos olvidamos deles, pero son tamén unha parte fundamental de todo isto. E despois, bueno, xa nas categorías nas que xa compites a nivel galego, nacional, son infantil, cadete, xuvenil, bueno, temos que dicir que en infantil foi unha temporada moi boa, infantil clasificouse para a Final Four de campeonato galego, a infantil femenino, pois dentro de 2 semanas vamos a xogar a Barcelona, concretamente ali ao lado de Granollers, vamos xogar unha fase final tamén dun campeonato de España co equipo infantil femenino. En cadete están ahora mismo en Cangas xogando unha Final Four tamén de campeonato galego. Cadete femenino foi campeona de Liga Plata de Galicia. Juvenil femenino foi campeón de Liga Plata tamén de Galicia. Juvenil masculino foi campeón galego e ahora mismo está aquí disputando un campeonato de España. En Primeira Nacional conseguimos manter a categoría, eu creo que os obxectivos están máis que cumplidos e desde aquí tamén lle quería dar a enhoraboa tamén ao corpo técnico, a todos os pais, a todos os xogadores, todos que pertencen a este club, porque están facendo entre todos un traballo espectacular. E todo eso, bueno, sendo un clube modesto, porque, bueno, hai que ir o día a día económicamente tamén é difícil, non? Moi modesto, moi difícil, bueno, apoios, temos os nosos patrocinadores tamén, por suposto, lle quería agradecer, porque temos un montón de patrocinadores que dan unha pequena cantidade económica, non é que se aporten grandes cantidades económicas, pero entre todos sí que nos dan ese empuxón para poder afrontar as temporadas con tantos rapaces e todo, entón os patrocinadores fan unha labor esencial tamén en todo isto. E bueno, despois quedan as administracións públicas que tamén lle quero agradecer o esforzo que fan e as subvencións que aportan tanto a Xunta como a Diputación como ao Concello, pero bueno, sí que é certo que por parte da administración pública as axudas son moi tardías, vamos con incluso anos de retraso cobrando esas subvencións, po club é un déficit que eu tamén quería animar as administracións a que puideran agilizar un pouco todos eses trámites, que sabemos que é moi difícil e tal, pero a nós costanos moitísimo, porque temos un presuposto, o sea, nós, por exemplo, estamos competindo nunha categoría nacional en senior, no que os equipos son profesionais moitos ou semiprofesionais, vale, e nós pois non nos podemos permitir pagar os adestradores sí que cobran todos aquí no club, temos os adestradores todos asegurados coa súa seguridade social, entrenadores contratados a xornada completa que viven desto, e o club tamén vai arriba gracias ao traballo desa xente, pero nós, por exemplo, os xogadores ahora mesmo é inviable, estamos competindo nunha categoría semiprofesional e nós con xogadores amateur, entonces a permanencia do club en Primeira Nacional cobra todavía moita máis relevancia, o sea, porque estamos competindo en inferioridade de condicións con outros clubes, non? Pero bueno, eu reitero o agradecemento a todo o mundo e pois pedir ya das administracións que poidan facer un pouco máis de esforzo para apoiar o deporte, porque ao final estamos levando o nome de Culleredo e de Galicia por España adiante. Aquí están equipos de Baracaldo, Logroño, León. Nos a semana que ven vamos a Barcelona a competir contra equipos de País Vasco, de Comunidade Valenciana, de Andalucía, de Cataluña e todo, bueno, que nós levamos o nombre de Culleredo orgullosos por España adiante. Tamén quería recalcar que fai 2 semanas estuvemos nun torneo internacional en Portugal cos equipos femeninos, e a principios de xullo iremos a un torneo internacional tamén a Eslovenia con equipos cadetes e juveniles, no que
vai haber representados 19 países, dos cuales un dos países representados é España, e España está representado exclusivamente polo Balonmán Culleredo, e vai haber equipos de Suecia, de Eslovenia, por suposto, de Italia, Alemania, Francia, pois todo Europa do Oeste, un montón de equipos, e nós, pois, por aí, por Europa adiante, incluso estamos levando o nombre orgullosos de Culleredo. Pois enhoraboa, unha tempada fantástica e o que queda. Moi ben, moitas gracias.